La toma de posesión de este gobierno sucesivamente, a mesa sectorial perdeu esa capacidad de órgano de interlocución y negociación y de representación de los trabajadores y trabajadoras. Estamos fartas de vir aquí, de que as ordes do día non se respeten os temas, de que realmente isto nos convocan, nos mandan documentos aos que nos presentamos alegacións, reiteradas alegacións, que non se teñan en conta ninguna das alegacións presentadas e que despois publiquen os acordos, publiquen os documentos como acordos de mesa sectorial. Empezan por recoñecer o primeiro é que este goberno deixe de aplicar a taxa de reposición, que é unha decisión de recuperar a taxa de reposición, que se faga un plan de estabilidade dos traballadores e traballadoras. E hai moitísimas modalidades de contrato para ter estabilidade laboral e non que os traballadores e traballadoras teñan que facer contratos día a día. Estamos a falar do decreto de xestión clínica. Queremos a retirada do decreto e que se estableza unha verdadeira negociación. Non nos opoñemos á xestión clínica, opoñemos a que se utilice a xestión clínica para modificar o sistema sanitario, empeorando a calidade asistencial e a calidade dos traballadores e traballadoras. Creemos que se debe de recompoñer o sistema de negociación e que realmente aquí as alegacións que presentamos as organizacións sindicais teñan sida en conta.